en todas as disciplinas a investigación é fundamental porque é a que lle dá base, soporte a todo, non? E na artesanía igual, na artesanía eu creo que todos os artesáns investigamos un montón, estamos resolvendo problemas, estamos probando, estamos calculando, estamos desbotando cousas e aparte agora con esta entrada de novos materiais, con esta entrada de xente que ven de outras disciplinas e que o que falabas ti antes, non? Que se está contaxiando, ese contaxio aí, ese espacio de artesanía que se expande con esa xente, eu creo que, bueno, con esos profesionais, eu creo que é un momento onde hai que darlle un lugar importante á investigación. Absolutamente. E eu creo que é unha das carencias que hai, porque sí, por exemplo, no eido artístico sí que hai un montón de financiación para explorar e tal, e sin embargo no eido dentro da artesanía non hai opcións.